Aínda que a fe move montañas e a axuda divina tamén conta, non meten goles. E o equipo da Garda Civil, física e técnicamente mellor preparado, levouse finalmente a victoria, superando a formación dos curas por un contundente 5-2. O resultado era o de menos, e o verdadeiramente importante era a causa, recadar o máximo de fondos posibles para Cáritas. E iso conseguiuse. O campo de Vistalegre quedouse pequeno, coas gradas e os arredores do terreo de xogo totalmente abarrotados, cumprindo todas as expectativas que un choque deste calado merece. Foron en total uns 4.500 euros de recadación, que a entidade parroquial destinará a axudar a aquelas familias do municipio que máis o precisan. Tamén asistiu ao encontro o alcalde Xosé Ramón Romero, encargado de realizar o saque de honra ao inicio do choque. De seguro que os curas buscarán agora a revancha de cara ao vindeiro encontro, que vendo o resultado todo fai pensar que o haberá.